O inicio da campaña da extracción da centola arranca ben. Os mariñeiros puderon chegar a cotar nas primeiras horas da mañá. Ainda que cedo para previr como será a campaña da extracción da centola este ano na costa barbanzá, o arranque foi bastante bo, xa que o primeiro día, pesa que o tempo non acompañou, os mariscadores chegaron a cota nas primeiras horas da mañá. Arrancar arrancamos bastante ben, o que se refiere ao tema de caturas, xa contábamos que máis ou menos e non fora moita flota tampouco para a mar, unha polo mal tempo e outra porque a flota está se dedicando uns están indo a marisque va a meixa e outros están aguantando só o pulpo pero os barcos que se saliron pois si que regresaron pronto a terra xa que cos tops estaban establecidos non? A cota máxima de captura para este crustáceo está en 35 kg por barco e día sumados 35 kg máis ao día por cada tripulante a bordo Na costa ribeirense nesta primeira xornada o capturado foi sobre 4.100 kilos. Aquí os, os que salían son pouquiños. As capturas que se botaron aquí na nosa lonja de Ribeira foron arredo de 4.000, 4.100 kilos, máis ou menos, do, das pescas que hubo. E, bueno, a xente estaba satisfeita polos topes non que se colleron pronto. Sobre a calidade do marisco é mellor que anos anteriores nestas datas. E, en canto aos prezos, o máximo foi case 20 euros e se espera que repunten nas vindeiras semanas. Então, por esas, bueno, pues, non é que arrancara lá moi moi fuerte tampouco, pero sabíamos que moi fuerte non iba a arrancar, porque vais a mirar como está de calidade o marisco, o marisco si sí que este ano está bastante mellor que outros anos en estas fechas. E, eh, bueno, casi o precio máximo que tivemos foi de 19 e pico, casi que casi 20 euros, non chegou aos 20 euros. E eh, bueno, creemos que que vai repuntando, vai subindo para arriba, non? A campaña extractiva da Centola vai das áreas dende Cabo Corrubedo a Estaca de Bares e prolongarás ata o principio da veda do próximo ano, data que se fixará a través do correspondente plan de xestión. E paralelamente tamén está activa a campaña de extracción do boi.